Galicia segue a apostar forte pola náutica recreativa como un dos principais polos de atracción de visitantes. A Consellería do Mar traballa na captación de novos clientes procedentes de Europa a través dunha estrategia conxunta de promoción que implica tanto os portos autonómicos como os de titularidade estatal. As accións deste plan teñen por obxectivo duplicar a presenza da representación náutica galega nos distintos eventos internacionais ao longo deste ano. A través de Portos de Galicia, en coordinación con Turismo de Galicia, encabezará a participación dos xestores náuticos nos diferentes salóns e feiras para dar a coñecer a oferta de servizos e instalacións da comunidade. As principais citas neste 2017 terán lugar na cidade irlandesa de Cork, en Lisboa e Porto, nos salóns de París e na Rochelle, na localidade alemaña de Düsseldorf e na feira de Southampton en Reino Unido. Este plan foi consensuado co responsables das principais instalacións náutico-recreativas galegas, tras presentar os bons resultados da promoción internacional nos últimos anos, nos que se ten registrado un incremento dos tránsitos nos portos galegos dun 30%.